Estamos depois degustando do que ti cociñas. Pois si, eu son un amante da comida, gústame comer, gústame cociñar, gústame mercar no mercado, sentir a materia prima, os produtos naturais e bueno, pois creo que polo de agora vamos solventando con éxito de críticas, non? Son cousas sinxelas que facemos miña nai máis eu, meu pai tamén é un gran cociñeiro, aparte do artífice da construción da cantina e bueno, pois vamos argallando as nosas recetas xa orixinais. Que imos a criticar hoxe entonces, María? Bueno, pois a ver, primeiro vamos a facer o que sería o segundo, que é unha merluza con cabaza e chourizo, que aligamos con un pouco de nata e logo iría ao forno. En 15-20 minutiños está no punto. Moi ben. E o segundo, que imos dalo de segundo, pero sería o primeiro? Pois para entrar, eu aposto sempre por tomar unha ensaladiña, algo crudo, porque senta ben o estómago e facilita as digestións. Propoño as anchoas como punto forte da ensalada nesta ocasión de escarola. Vamos a poñerlle unha manzá ácida que lle contrasta moi ben o salado, a granada, que é o potenciador inmunolóxico da temporada, e queixo fresco, e logo para aliñar lle vamos a poñer comino, así aforramos un pouco de sal, que ben ben, e sésamo, con aceite de oliva. E tamén o plato estrella da cantina, o aperitivo estrella da cantina, que son as piruletas de xamón, que levan un machacadiño de aguacate untado na loncha de xamón, enroladiño e ao forno. E fan as delicias dos que por aquí se achegan. Moi ben, María, moitísimas grazas. Acabo de darme conta de que estiven todo o rato así e non facía falta que xa puxera que xa tes o micro. Bueno, pois é porque quedei namorada deste sitio. Que pasa, donas e cabaleiros? Vémonos despois na seguinte conexión. Ai, probadeo todo, que ten unha pintaza así xa sin facer, bárbara. Logo aprendemos a facelo, grazas. Faga un pouquiño, non? Isto vai acompañar a pescada despois no forno. Sí, vamos a ir preparando tamén a merluza na fonte na que se vai a meter o forno. Pois, si queres, preparámolo. Collemos aquí... Por certo, para todos aqueles que lles interese esta receita, sabedes que está todo na galega.info, na marxa inferior dereita, clicamos, elixe programa, a revista O Día de Hoxe, e temos esta receta. Ui, perdón, María. Nada. Botamos un pouco de sal na merluza. Sal gorda, marina, sal normal? Eu tamén traballo con sal gorda. Así, Sí, prefiro, sí. Para cociñar a sal fina é unha lata, tamén eso está refinada, tamén ensucia máis. Hai que ter unha cuestión clara. Todo que seña puro, integral, non só o concepto integral non só é paupán, non? Integral significa que conserva todas as súas propiedades, que está completo, non? Entón, canto máis puro e máis natural merquemos, moito mellor lle vai a sentar o noso corpo, porque o corpo non sabe de refinados. Claro. Estamos aprendendo moito, agardo que vostedes tamén estén aprendendo moito sobre cociña xa. Ia a decir cociña tradicional. Cociña xa son os alimentos de toda a vida. Esta pescada está mercada no mercado de Pontedeume, María. Sí, na praza de Pontedeume. Ali son habitual no mercado. Bueno, pois sabedes que empeza a coller boa pinta isto. Logo, cando botemos a nata, que, bueno, hai sacrilexios que me permito. Botámola xa, se che parece, María? Non vai a ser que nos quedamos... Veña. Si, isto logo se termina de facer no forno. Bueno, pode que dirá a miña nai na casa que botei un pouco de aceite de máis, probablemente. Pero, bueno, así vai... Emocionámonos aí co virxe extra. Sí. Son cosas do directo. Deixamos que se reduzca un pouquiño. A nata, non? Sí. Que ben ule. Isto con calquera verdura... está moi rico. Si na casa non temos cabaza, temos... Champiñóns, cabaciños... Berenxenas, porros... Bueno, porros verdes. Sí, entendemos. Bueno, e vai, veña, apagamos. E mirad o que imos facer, simplemente botarlle por riba a merluza. E así vai ir pro forno, non? E veña. Guantiño. Sí. Bueno, ainda non quema, a verdade, as cousas como son, pero vamos a quitar o que xa está dentro.
metemos aquí. Voilà. Así é como quedaría. Canto tempo que ten que estar no forno, María? 15 minutos. 15-20 minutos? Eu poño o temporizador e en 15 minutos está listo. E a canto temos que a cantos grados poñemos o forno? Pois depende de cada forno, claro, pero 180 grados. 280-200, por exemplo. Sí, relaxado, tampouco... Bueno, como vedes, toda esa base, Bueno, ca cabaciña, non co quema chourizo, moito. ca nata, por riba da pescada. E agora que imos emplatalo, non? Polo que vexo. Sí. Non me doi moita maña porque, bueno, eu son anfitriona, non hosteleira. Pero, bueno, creo que solucionamos. A ver... Este é un dos pratos que Quedamos tedes con aquí. meleño. Este é un dos pratos que tedes aquí na cantina do Atallo, Sí, non, María? este traballámolo xa dende hai un tempo. Probamos? Sí. Veña. Que che parece? Pois a ver. A ver. Eu che faría así un bocado ti mesma. Para comer, non? A ver, que xa me está dicindo a Dire que aguantes en probar, creo que están co plano. Bueno, pois Sí. imos aguantalo aí un momentiño. Lambona xa me chaman de todo, María, a min tamén me gusta comer como a ti, pero xa vedes que a merluza está tenriña, queda moi esponjosa, moi suave. A xente lle sorprende precisamente a textura da merluza, o doce da cabaza e o toque guasón que ten o chourizo, que lle combina moi ben. Ao fin e ao cabo, o pimentón e o peixe en Galicia sempre se combinaron, non? Sí. E o pulpo feira... Efectivamente. Que rico está ese aceitiño de oliva mollado, non? Co pimentón. Con que viño acompañarías isto, María, ou con que bebida? Bueno, un viño branco albariño, por suposto, un ribeiro, que eu teño aquí tanto un ribeiro como un albariño espectaculares, pero cun tinto ou con que faga falta. Eu, para esas cousas, cada un ten o seu gusto. Pois vou probalo, porque teño a todo o equipo de realización, produción, edición, dicindo, proba, xa podes probalo, come xa, pois veña, vou aí logo. Riquísimo, Mari. Sorprende, verdad? Vou coller un poquinho máis de chorizo. Ah, amiga. Para facer No, pa facer a proviña. O que tira, tira. Oye, bueno, estou probando por todo o equipo que temos aí en San Marcos, eh? Vaya mistura, eh? Sí. O chourizo coa pescada, moi ben, eh? Pois sabes, non É ben é pa fácil, tanto, ben fácil. E... Bolita, tomache nota, apunta aí, que eu quero este fin de semana. María, cal é o segundo prato? Anunciámolo e despedimos. Veña. Pois as piruletas de xamón xa archifamosas aquí no Atallo e unha ensaladiña tamén así ben fresquiña de temporada. Pois moi ben, imos con eso despois, se vos parece, que sería, atención, o primeiro prato, este sería o segundo, pero bueno, por tempo, para que nos dera tempo a facelo, como agora temos máis, pois fixemos este. Bueno, o día menos pensado, a imaxe que llevamos a ofrecer aos nosos espectadores é a pantalla do plasma na que falamos nós, e unhas pernas, porque o resto do corpo vai estar aí tirado xa pa dentro. Un día me lanzo. De verdade, que fame pasamos neste plató, que maravillas nos cociñan estes cociñeiros galegos, sobre todo cando renovan. Unha maravilla. En fin, recuperámonos un pouco de toda esta visión maravillosa vendo uns anuncios. Nada, un chisco de publicidade e logo último treito intenso desta revista de Venres. Agora chegou o momento de coller bolígrafo e papel porque esas receitas para namorar con esas sorpresas culinarias que nos dá Laura hoxe están moi ben, eh? Vamos a ser alumnos aplicados. Como Kikos nos estamos poñendo que hasta está, non o vedes, porque está detrás de Javichón nestes momentos, pero trouxemos a Pereira, operador de satélite, para que probara tamén a pescada con os vexetais de tanto que nos gustou. María, xa te puñeches a cociñar sin... Isto non para. Porque quero facer moito en pouco tempo e, bueno, pois a ver. A ver, contanos repetimos os ingredientes. Veña, vamos a empezar polas piruletas de xamón, Vale. que é moi fácil. Facemos un machacado de abocado, untamos... Pero unha cousiña, repetimos os ingredientes aí, que temos aí postos, Mari, non che importa? Todo, vale, venga. Bueno, a María acabo de coñecela, non o parece, porque xa estou con diminutivo, con Mari, con todo. Claro, claro. Piruletas, abocado, xamón serrán e paíños de pan. Logo, Nada máis? Nada máis. Ah, vale, nada vale, máis. moi ben. A ensalada,
queixo, anchoa, escarola, granada, mazá, comino e sésamo. Para evitar, dixemos, un poquinho tanta Para sal, evitar non? a sal, non lle vamos a botar sal a ensalada, nin sal nin vinagre. Bueno, o vinagre un poquinho de limón, pero bueno, non o teño aquí ahora mesmo cortado, así que se pode aliñar con un poquinho de limón que lle queda moi ben. A ver, entonces que estás facendo? Bueno, Contanos. un to de aguacate. Este é un trociño de xamón, unha lasca como nos dan no supermercado. Importante, que teña grasa, porque logo meter o forno, Ai, sí, dalle o seu aquel, se non queda moi seco, sí. Untamos un pouquiño, non? Sí, un pouco. Esta como é bastante larga, pois ese final, se queremos para que faga así como de pegamento, bueno, pois se estende un pouco, pero logo isto, cada un que busque o seu estilo de facer o Para enrolalo despois. roliño. A min gusta máis, sí. A ver, vou coller un plato para meter o forno. E xa estaría. Sí, isto xa está. Vai ao forno. Pois aí temos unha piruleta que sería de entrante. Sacamos a que metimos antes. A emplatamos con estes platos que teño aquí, que quedan moi bonitos. Eu o que lle boto é un chorriño de aceite de oliva. Sí. E se queremos poñelo un pouco máis bonito, tamén unhas semilliñas así de sésamo. E veña, Que bonita presentación. Lauriña, disfruta, que isto é un placer. Ai, Dios mío, chegamos aquí como... Ai, tate, que me están contando. Nin se me ocurra, non podo aínda, María. Porque quema. Porque... Seguimos con ensalada, mentras enfría un pouco... Claro, temos que montar o prato, despois xa podo probar. Vale. Estou Veña. aquí como na escola. Como na escola, falta ensinar os dedos, así, ensinar os dedos e que me den coa regra, como se facía antes. Seguimos. A mazá sí que lle quedaría ben, se vamos a ter un pouco antes, botarlle un pouco de zume de limón para que non oxide, e entón, pois, se aproveitamos ese ácido para o aliño, botamos así unhas lasquiñas de mazá, esta manzana O que fixemos isto, todo é escarola, coas anchoas. anchoa e queixo fresco. Moi ben. Logo, tamén lle vamos a botar unhos graus de granada, que é super sana ahora neste tempo, para o Por inverno. certo, que agora falando con María, dímonos conta dunha cousa. Ímola contar, María, porque penso que é moi importante. De como... Sí, é verdad, que iso contámoslo tamén. Pero a granada é un moi potente antioxidante. Estamos falando dun produto que temos nos nosos supermercados. E que potencia moito o sistema inmune, sobre todo ahora no inverno. O sea, Atención con este dato. Isto é unha xoia para ter na casa. O sea, aparte de bonita, e que as cousas fermosas no prato alegran a un e lle pasan a enerxía, eso é moi importante. E collemos a tarde porque xa está rematando a tempada de non? Da granada ou non? Sí, bueno, en inverno Aínda temos agora. Todavía se atopan, pero empezan xa a vir menos. Mirade como a botamos na sartén, na fonte. Se corta e se golpea. Hombre, isto non é moi preciso, sí, pero bueno, xa nos quedou así a conexión, como se estiveramos se van caendo. Tamén cun exprime naranxas dos de toda a vida, manual, o exprimes e aí tes un néctar, un jugo para polas mañás que é bocado de cardenal. Atended a isto, con este... Que non o perde. Con este pico de incidencia que temos na gripe agora. Bueno, eso, leva queso fresco, as anchoas, vamos a botarlle algunha máis. Se poden botar troceadas ou enteiras, eso vai un pouco ao gusto de cada un. O queso fresco que aquí este da Capela, que aquí no eu metemos unhas queserías estupendas. E xa estaría, non, María? Botámoslle un pouco de comino, así como sazonao, eu xa o teño aquí no saleiro, un pouco de sésamo, que o sésamo ás ensaladas lle queda mortal, o aceite de oliva. Uf, que pintaza, Mari. E, porque vamos así un pouco asustados de tempo e demais, pero se a isto lle salteamos uns piñones. Opa. Sí, contame que vou poñelos así os dous para que se vexan ben na pantalla. Salteamos uns piñones ou unhas amendoas e as botamos ahora mismo por enriba. Quedaríalle estupendo, non? E aparte lle dá o toque quente que queda moi agradecido. Lembramos este prato o na galega.info. Bolita, tú non te preocupes que xa na fin de semana vouche ali no ordenador e xa che digo como é.
Pero para todos aqueles que teñan ordenador na casa, a galega.info, escollemos a revista o día de hoxe e xa saen todas estas recetas. María, este é o voso entrante estrela aquí na cantina do Atallo. As piruletas de xamón, sin duda. Estamos en Cabanas ao lado de Pontedeume, para lembrar onde estamos. No alto de Cabanas, no antigo núcleo que Cabanas. Moita xente pensa que Cabanas simplemente é o areal, a zona baixa, pero aquí arriba tamén temos... Tamén hai chicha, non? Temos unhas vistas e unhas postas de sol espectaculares. Nais de San Marcos, decídeme se podo probar xa, que está aquí a filla querendo probar. A ver, pois vou probar. Isto é así, non, María? Veña. Despois bótame broncas porque quedo como quedo, pero é así. Apreta e agarra el jamón. Aí tienes. Delicioso. Está Delicioso. Está delicioso. Está me dicindo que quedei moi fina. Vou darlle ensalada tamén, María? Pincha aí, pouco de queixo. Sí, vou coller un poquinho de queixo tamén. Oi, váiseme. A ver se podo. Está moi boa, eh? Está boísimo. E a piruleta encantoume, María. A piruleta é un vicio, é un vicio. Hai auténticos adictos. Temos que despedir, me parece. Bueno, pois un placer. Tate, que vou acabar de comer. O prazer é noso. Moitísimas gracias por enseñarnos o teu local, por amosarnos todos estes pratos facilísimos de facer e, sobre todo, Sas, moitísimas gracias pola túa enerxía positiva. Bueno, gracias a vos por achegaros ata aquí e descubrir este pequeno atallo. Moitísimas gracias. Chicos, Ata veña. logo. En que bo sitio quedades, compañeros, da gusto. Ata logo.